Unha chamada dun veciño ao 112 alertou os servizos de emerxencia que rapidamente se personaron no lugar. Eran as 11:30 da mañá aproximadamente. O lume orixinábase no interior da nave, agora abandonada, nuns palés de madeira e nuns sacos de papel que se amoreaban nun dos laterais. Tamén afectou a cuberta e a estrutura da nave, aínda que non houbo que lamentar danos persoais. Recibimos unha chamada do 112 ás 12:20 da mañán, indicándonos que había, que en particular avisara de que saía fume dunha fábrica abandonada. E nada, ao chegar estaba a policía local da Pobra e vimos que o incendio estaba xa desarrollado dentro da nave e estaban ardendo uns palés dentro da mesma. E o único foron danos materiais, o que podemos ver que ardeu foron palés cheos de sacos de papel e de sacos de fariña. E, a nave tamén quedou afectada polo lume. Os labores de extinción prolongáronse por máis de 5 horas. Os bombeiros afonáronse tamén en retirar todo o material e refriar a zona para evitar que as lapas puideran reavivarse. E non tardamos moito en encontrar o lume, por iso che digo, estaba confinado nun sitio, nunha esquina, e non chegou a afectar a toda a nave, só a esquina que se pode ver aquí detrás. Polo de agora descoñécese a posible orixe do lume, aínda que todo apunta a que puido ser intencionado, xa que as instalacións atópanse abandonadas dende hai tempo. As causas non sabemos, nós cando a nosa chegada o incendio estaba desarrollado non podemos saber como se iniciou, porque en principio aquí non traballa nadie nin fan tareas de mantenimento. Ademais dos efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, tamén participou no operativo Garda Civil e Policía Local e Protección Civil da Pobra.